O auditorio do Museo Valle Inclán acollía esta mañá a primeira das xuntanzas organizadas polo Concello para a posta en marcha dun protocolo de actuación ante posibles casos de violencia de xénero. A intención pasa por involucrar a toda a sociedade da Pobra, de aí que a esta primeira reunión foran convidados diferentes sectores. Nos puxemos en contacto tanto co sector educativo, sanitario, de seguridade, servicios sociais, co sector dentro da Corporación Municipal dos políticos, non? Queremos abrirnos tamén ao sector do comercio e hostelería, porque de feito se detectan moitos casos ou son visibles, en distintos locais, non? Que son públicos, pero que tamén donde se dan situacións que son reconocidas, non, por todos os que ou parte dos que están ali. A empresa Senes será encargada xunto co Centro de Información á Muller de desenvolver este protocolo, ademais de coordinar o tipo de actuacións a realizar en caso de que se produza un caso de violencia de xénero ou que se busque tratar de previlo. Que non só diga as actuacións que hai que ter en conta en caso de que haxa un caso de violencia, senón como previr eso, que desde os coles sepan como terían que actuar se pasara algo e que sepan tamén que poden facer para poder previla. Non só os coles, senón que, como dixo anteriormente Charo, vaise ter en conta asociacións, vaise ter en conta o comercio, servicios sociales, área de igualdade, policía local, garda civil, protección civil, vamos a intentar que todo o pobo da Pobra do Caramiñal entre nesto, que poda opinar, que poda decidir e que crear un protocolo conxunto ao final. A partir desta primeira reunión, a intención do Concello é organizar mesas de traballo por sectores para chegar a ese protocolo final de violencia de xénero.